os normandos chegaban á praia de Tupide con ansias de tomar Foz. Vamos a intentar invadir Foz, luchando. Pero os veciños desta vila costeira non estaban dispostos a caer en mans dos nórdicos e pese á situación de indefensión colleron como armas todo o que tiñan ao seu alcance para facerlles fronte. Só podía ocurrir un milagre e aí estaba o bispo Santo Gonzalo. Según dice a leyenda, cada vez que rezaba un Padre Nuestro en cada rodilla, pinchaba un barco normando. As oracións de Gonzalo levantaron unha forte tempestade de rayos e olas na ría, provocando o afundimento dos navíos normandos. Só quedou unha flote para que correse a voz de que en terras cristiás non tiñan nada máis que facer. Isto pasamos a moitos anos atrás, e moita xente pues, desconocía e algúns ainda desconocemos, non? Ainda que esta lenda da alta idade media conta que o afogamento era en alta mar, logísticamente era imposible recrealo e por iso se fai na praia desde hai 8 anos, superándose cada ano con 200 persoas en escena, novas incorporacións no guión e no atreso que a fan cada vez máis grandiosa. Pablo lembra os inicios. Vin en piragua remando por aí adiante con outro compañero meu que vai actuar hoxe aí. Viñamos en piragua remando adornada con brezos. E hoxe venen 6 barcos normandos de madeira. Entón, vamos avanzando pouco a pouco, pero seguros. Miles de persoas achéganse a Foz este día para ver desde o dique ou o areal esta representación a máis importante destes festexos. Que es preciosa la fiesta, es el cuarto año que la vemos. 3 días no que Foz está a tope. Os restaurantes están petados, temos que aportar nosotros restaurantes de fora porque Foz non é capaz de acoller toda a xente que temos. Pero sempre queda a posibilidade de levarte o bar de festa en carros como este. Empanadas, tortillas, cervexa, vermú, un pouco de viño, auga e algo tamén, máis ou menos de todo, equipados para a festa, para todo o día. Fai falta moito, todo, o día é moi largo. Neste dun grupo de focenses tiñan ata percebes. Xa ves, o picoteo nunca falta, un vermotiño a estas horas e co día que está, pois estáse moi ben. Entre os bárbaros atopamos unha cara coñecida que tampouco quixo perderse esta festa. Se lo recomiendo a todo o mundo que se venga, está moi ben organizado, maravilloso, la gente como se lo curra, el vestuario, todo, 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 todo. Merece la pena, de verdad, e mirar que día máis maravilloso. San Gonzalo, sempre lo consigue. E hai que non se esquecerá deste día facilmente. Venimos de Medina del Campo. E nos parece unha fiesta increíble. O mellor final dun intento de invasión. O bo desto é o bo ambiente, non? Que hai entre as peñas e incluso a xente que nos visita estes días que tamén se quere caracterizar e vivir a lenda de San Gonzalo como vivimos nos aquí en Foz. Que volverá a repetirse o ano que ven porque os nórdicos marcharon pero con billete de volta.